Os voluntarios de Protección Civil de Ribadumia non saen do seu asombro co acontecido nas últimas horas. Un dos seus 3 coches apareceu coas 4 rodas rachadas. Ayer á mañán chegaron 2 compañeiros para ir recoller os alimentos a Villa García, como todos os meses, e chegaron aquí e topáronse, quixeron arrancar co coche e topáronse co coche pinchado as 4 rodas. Na agrupación recoñecen que nunca lle socorrera algo así. Nunca pasou cousa como ela en 27 anos que ten a agrupación. Meu home leva ligado á agrupación 27 anos, eu con el, e nunca pasou cousa semejante como ela, increíble. Estamos alucinados, de verdade. Se é verdade, se é dita, estamos moi alucinados. O coche estaba aparcado ao pé da base, como de costume. Os veciños da contorna indican que non viron nada. Falamos co veciño daqui mesmo de enfrente e nada, el dixo que non veu nada, non sinteu nada, e ni siquiera se había enterado ayer cando falamos con el que estaba o coche pinchado. O certo é que non saben quen puido facer algo así nin por que motivo. Din que todos na agrupación se levan ben cos veciños, salientando o bo traballo que fan para a comunidade. Non descartan que sexan os mesmos autores que os das pintadas que apareceron hai uns días no colexio Julia Becerra Malvar de Barrantes. Poden ser os mismos, porque isto nunca estuvo a agrupación antes pegado ao colegio, nin a base, nin ningún coche, nin nada, nin nós temos sospechas de nadie, que nos levamos ben con todos os veciños. O noso traballo é axudar aos veciños no que faga falta. O cambio das rodas valles custar uns 700 euros, unha cantidade da que non dispoñen, polo que piden ao Concello axuda. Din que é moi urxente solucionar o problema porque están a piques de celebrarse as cabalgatas tanto en Ribadumia como en Xile Meaño, onde Protección Civil de Ribadumia tamén colabora. Ese é o problema máis grande que temos medo. Veñen estes festivos, a ver se podemos dispoñer das rodas, e ven as cabalgatas encima, estamos así no aire, da vida que hai 2 coches máis, pero fan falta, porque temos aquí e cubrimos a cabalgata de Xil tamén, do Concello de Meaño, entonces fan falta os vehículos. Nas últimas horas tamén presentaron unha denuncia. Piden aos veciños que se teñen algún indicio de quen pode estar detrás destes feitos que se poñan en contacto con eles.